Ademais de Sujaila, imos coa que sen dúbida é unha das grandes novas deste venres, sobre todo pois, para todos eses veciños da parroquia de San Pedro de Bealo, porque non foi unha, foron dúas as veces que este presunto ladrón entrou nesa capela Fátima pola noite, con alevosía, disfrazado de peón de albanel para levarse esas imaxes. Pero ese home xa está detido, non? Xa está detido, compañeira, efectivamente, xa foi este mércores cando detivo a Garda Civil, está agora mesmo en liberdade á espera de que o citen os xulgados, pero que hoxe reina aquí nesta parroquia de San Pedro de Bealo e por fin a alegría. Estamos con José Manuel Sacristán e tamén con José, tamén un dos cuidadores que asiste aquí a esta capela diariamente. Xa se vos ven as caras, estades contentos, aliviados, como estades, José Manuel? Había ben tempo que non empezaba o día con tanta alegría. Non contabades? Non pensamos que fora tan rápida a cousa. Bueno, rápida, é certo que levamos desde novembro o primeiro roubo, foi así, non? Sí, pero bueno, a Guardia Civil, neste caso, temolle que dar moitas gracias porque penso que se portou ben. Estarían xa detrás del, ti coñecías ou supós quen pode ser ese presunto ladrón? Vamos a ver, pola información que teño, penso que o conozco, pero bueno, non está aínda, non me dixeron aínda con certeza quen é, pero bueno. Pero si ten vido por aquí? Sí. Estando vos o mellor? Bueno, nunca coincidín con el aquí, nunca. Eu con el aquí nunca coincidín, en outros sitios sí, pero aquí nunca. Curiosa maneira de roubar facéndose pasar por un operario de obras. Vamos a ver, podíase pasar por operario de obras como se podía pasar por un agente da Guardia Civil, porque andaba vestido con chaleco amarillo destos de... Xo levaba? Sempre andaba posto con el. Andaba sempre co chaleco, e logo? A actividade a que se dedicaba ao mellor, pois, podía ser que lle fixera falta. E entón utilizaba ese modus operandi? Utilizaba ese modus operandi, pero bueno, penso que non era modus operandi con ese chaleco por la sencilla razón que era que xa unha vestimenta habitual dele. Por que pensas que o fixo? Porque é certo que tiña as santas na casa. Penso que o fixo por fastidiarnos, porque puxémolle as cousas, esa persona viña moi a menudo ao cepillo. Esa persona non me refiarme que os roubos que había eran todos no cepillo. Nunca hubo problemas ca santa, entonces puxémolle as cousas difíciles no cepillo. Pechástelo? Puxémolle un cierre bastante complicado para poder acceder a él. Entonces dixo el, pensamos, sí, fastidiásteme co cepillo. Bueno, pois agora vou vos fastidiar por outro lado. Pensamos que foi ese o motivo. Pero mira, ti que ao final levou dúas santas. Sí. Mira, que vou falar agora con José. Voulle preguntar agora a José primeiro, como te sentes, José, como veciño? Moi contento. Mira que ti viñas aquí todos os días, ves todos os días. Todos os días. E agora xa sabes que pode ser que a santa xa non marche. Vamos a ver, ojalá que non marche. Ojalá que teñamos suerte. Como te sentes? Aliviado, feliz? Como te sentes? Moi contento. Cando me chamou José Manuel, dixía, o que pasa? Porque sei que xa levaran. E dixo, non te preocupes que non é nada, son boas noticias. Entón foi cando me vim para aquí, que acababa de levantar, estaba a acabar de desayunar. Pois agora antes de despedir, por suposto a xente quere saber na casa que ides facer con tantas santas agora, con cal vos ides quedar? Bueno, non sabemos aínda, temos que decidilo, pero hai moita xente que pide a primitiva, a principal, a que fastidiaron a primeira vez. Pero a ver que decisión tomamos. Pois estaremos pendentes, graciñas aos dous, e quedaremos pendentes a ver agora xa a alegría aquí na capela de Santa Rita de Bealo, compañeiros. Pois grazas, Fátima, pois que bonito contar por fin a alegría, Patricia, o alivio destes veciños. Bueno, ao final, dicíamos, as forzas de seguridade están traballando,
estaban traballando, non, Patricia? Estaban traballando e non tiñamos ningunha dúbida. Esta mañán, falando un pouco con fontes da investigación para que nos explicasen un pouco como se levou a cabo, sí que é certo que son recelosos a hora de revelar os seus mecanismos porque forma parte do traballo policial. O que nos dicían literal, Rocío, era que foi como encontrar unha agulla nun palleiro. Quero dicir, dende novembro sí, pero porque lles costou dar con esta persoa, finalmente fixeron un rexistro domiciliario na súa vivenda e foi onde encontraron todo o botín. Parece que o móvil era económico, que el quería colocalo no mercado negro de arte religioso. Él pensaba que tiñan valor realmente. Él outorgáballe valor e quería colocalo no mercado negro religioso. Detívose home e acúsaselle de dous delitos distintos, porque a primeira vez no primeiro roubo acúsaselle dun furto, porque a capela está aberta, el colleu e levouna, pero na segunda ocasión os veciños apuxeran reixas. Correcto, que contamos. Exacto, entonces xa non é un furto, é un roubo, que é un delito máis grave. É dos que está acusado. Esperemos agora que lle pasen o atestado ao xuez e o xuez decidirá, pero bueno, cazárono. Aquí confiábamos niso. Quedámonos coa intriga de se lle puseron un GPS ao final a Santa, que aquí o contábamos no termómetro, para dar con ela. Pepo, que opinas sobre o método do caco, non? O do disfraz de peón? É un pouco, non? Eu non me vou a meter a analizar métodos criminais, porque... Non, temos aquí a Luis Alamán. Claro, non son especialista, son dos máis mangantes, pero non dos que máis sabe disto. Pero eu creo que, por moi disfrazado que vayas, andar pola noite por aí, en principio... Que é moi cómico, non? Non sei, a mí isto lévame un pouco a Mortadelo, non? Totalmente. Un disfraz que, sí... Totalmente, así home pola noite, aí vestido de albanel... Que o home era moi traballador, porque el era un operario que traballaba hasta pola noite. A mí non me quedou claro aínda o tema do cepillo. O que? O tema do cepillo, porque tamén roubaban o cepillo. Efectivamente, bueno, recuperaron tamén, mira, aí se ven esas imaxes da Garda Civil, o cadro... A ver se era ele o que roubaba o cepillo ou non. Eso insinuaban aí os veciños, non? Claro, de paso de que ibas a levaba as vasoiras, que nos contaban tamén, o do cepillo, non se arramplaba un pouco. Ele en principio iría ao cepillo, cando no cepillo deixaban o vacío e non puido roubar, dixo, por leva a Santa. Está guionizando aquí. E logo, claro, será moi curioso tamén, aí están vendo na imaxe ese un pouco bodegón, da Garda Civil, que fan sempre nas incautacións, aí ven a Santa máis grande, que a Santa original, que a réplica máis pequena, que doara unha fregresa de Marín, e claro, que lle preguntaba a Fátima ao final, ora a dúbida é con cal se quedarán, cal se quedan, claro. Se quedan, non? Claro, bueno, agora teñen onde lesir e teñen reposto tamén por si isto volve a pasar, que esperemos que a xente aprenda que a Garda Civil, de verdade, ás veces tarda máis, ás veces tarda menos, pero acaba chegando. Están as cousas, non? A máis que curioso que esta semana contábamos que colocaban a terceira imaxe de Santa Rita, bueno, pois por fin atrapado o ladrón. E nos continuamos 11